Boa tarde a todas, a todos. Moitas grazas por acompañarnos hoxe na presentación da conferencia do profesor de investigación Germán Labrador, a quen queremos agradecerlle o entusiasmo co que respostou cando lle propuxemos vir ao Museo de Pontevedra a reflexionar con nós e para nós, sobre todo para nós, sobre a pervivencia das formas dos relatos coloniais na historia, na arte e nos museos galegos. É un contexto que el coñece ben, porque Germán Labrador é galego, pontevedrés, e aínda que traballa dende institucións de fora, como a Universidade de Princeton en Nova York, como o Museo Reina Sofía en Madrid, as súas investigacións sobre a cultura na transición española, na guerra civil, no exilio e as formas estéticas do neoliberalismo contemporáneo, nunca apartou o foco do caso galego. Como sabedes, o Museo de Pontevedra está activando, mediante conferencias, seminarios, discusións e liñas de traballo que nos axuden a pensar o museo en relación con algunhas das cuestións urxentes da nosa contemporaneidade. O feminismo, por exemplo, sobre o que se veñen impulsando debates, coa idea de incorporar algunhas destas conclusións aos procesos ou proxectos do Museo Futuro, a ética tamén, que é unha cuestión central á hora de afrontar esa restitución das obras de arte, que é un asunto que afecta directamente ao Museo de Pontevedra. Desto falou o mes pasado o investigador Francisco Prado Vilar, e falará o vindeiro 1 de xuño o profesor Arturo Colorado, ou a cuestión colonial que vai abordar Germán Labrador hoxe, e que dende a institución museo manifestase nas formas de relación que propicia, nas obras que expón, nas que non expón, nos relatos que contan. Son relatos estes moitas veces articulados no pasado por sistemas de poder e perpetuados grazas a unhas dinámicas de transmisión que son herdeiras, aínda en moitos casos, dos sistemas de pensamento civilizadores imperialistas do século XIX. Non podemos esquecer que a institución museo, tal e como entendemos hoxendía, verdade, é unha construción da ilustración, da modernidade, que é o momento dos grandes relatos imperiais e nacionais, pero os museos son tamén espello dos tempos. Como sabemos, nos museos están a suceder agora cambios que son reflexo das mudanzas legislativas, das mudanzas simbólicas, e que fan que emerxan historias soterradas, subalternas, deixando en evidencia que las cuestións que digamos, inmutables, poden ser cambiadas. Este intento de construir unha narrativa emancipadora a través da revisión da historia, do patrimonio e dos museos, é un espazo de traballo inxente do que nos vai falar Germán Labrador. Nesta dirección vende inaugurar a exposición O Tragaluz Democrático, Políticas de Vida e Morte no Estado Español entre 1868 e 1975, que é unha exposición organizada pola Secretaría de Estado de Memoria Democrática, que se pode visitar na Sala da Arquería de Madrid, na que fai unha aproximación de colonial a historia de España, tamén a arte, unha exposición na que o relato galego tamén está presente, ademais, con todas as súas especificidades, verdade? Esta perspectiva de colonial tamén está moi clara noutra exposición que ven de comisariar sobre a explosión artística e activista que xurde con motivo das protestas alrededor do afundimento do Prestige, que aínda se pode visitar en Santiago de Compostela ata o 21 deste mes, e que a partir do 1 de xuño poderemos ver adaptada en Pontevedra no Pazo de Cultura. Ademais de comisario de exposicións, Germán Labrador, catedrático do Departamento de Español e Portugués da Universidade de Princeton, nos Estados Unidos, dende hai un par de anos aproximadamente, director de actividades públicas do Museo Reina Sofía, onde continúa a súa liña de investigación alrededor das relacións entre cidadanía, política, cultura e estética, investigacións que foi publicando nestas últimas dúas décadas en textos académicos, artigos e libros fundamentais para entender a historia da transición como culpables por la literatura, editado pola editorial Acal en 2017, no que fai unha revisión da contracultura na transición. Estas investigacións aparecen formalizadas no museo, que o espazo, un dispositivo ao que Germán está moi próximo, como exposicións, seminarios, outros programas académicos como os que está poñendo en marcha no Reina Sofía e que seguimos moi atentamente dende aquí. Ben, temos apenas unha hora, así que llevou dar paso a Germán. Benvido outra vez a Pontevedra e quedamos atentos ao que nos contes para poder abrir un turno de preguntas despois da túa intervención para que o público poida participar. Moitas gracias, escoitas de vez. Un pouco de
É o que ten falar nun convento. Bueno, un luxo, ¿verdad? Poder, digamos, ocupar este espacio, darlle esa nova vida que se lle está dando. Bueno, gracias a Gar pola presentación, gracias polo convite, o museo, gracias a todas por estar aquí hoxe, probado este pequeno retraso. Houve un problema con a das versións do PowerPoint, entón vai haber algúns dos tramos entre, digamos, argumentais que van a estar un pouco acelerados, vale? Entón vamos a ir, vamos a algún chimpo que o PowerPoint non vai recoller, pero vamos a intentar acompañar exclusivamente a vontade que haxe un espacio, non? Para conversas, e que tamén aí podemos fiar máis fino. Unha pequena precisión, probablemente haxa un retraso na inauguración da exposición do Nunca Máis, que se vai acoller o Pazo da Cultura en Pontevedra, sobre o arquivo ecolóxico e as artes de protesta no contexto do Nunca Máis e ata o presente. O tema do que vamos falar un pouco hoxe ten que ver efectivamente coa colonialidade, co colonialismo nos espacios dos museos, entendendo tamén que esa pregunta é unha pregunta máis extensa polo lugar das relacións coloniais no contexto cultural, social, no que o museo está instituído. Non é un espacio separado, entendendo o museo precisamente como unha sorte de... Non sei se é así ou da resonancia, vale. Non é como unha sorte de digamos, de cámara de ecos, non? Onde as loitas, os procesos de configuración da realidade se incorporan, se escriben e, sobre todo, se naturalizan, non? Que é un concepto fundamental para pensar a idea de colonialidade. A naturalización non é nada máis que asumir a realidade histórica políticamente construída como natural, non? Dar por feito as cousas hasta o punto de non ver, digamos, os procesos históricos que as configuran ou que, como dicir, as relacións de violencia que están articulando históricamente os contextos, a producción de espacio, a producción de monumentos, pero tamén o que son as realidades sociais que nos habitamos, non? A colonialidade, en un sentido, dende a perspectiva estética, ten que ver cunha comprensión da realidade como configuración decantada de capas de violencia históricamente constituídas e coa vontade de non aceptar esa configuración como natural, de facela consciente, facela evidente, confrontala coa vontade tamén, digamos, de alterar as formas de relación política que configuran o presente. Non, nese sentido, unha mirada poscolonial, unha mirada decolonial, ten que ver con ese enfrentamento coa configuración histórica dos espacios e unha configuración militante, unha configuración activa. Non? Nese sentido, moitas veces se acusa as axendas decoloniais de tentar cambiar, non, a través de operacións discursivas, operacións estéticas, a historia. E, efectivamente, é unha vontade de reescritura de historia na comprensión de que iso que chamamos historia é un conxunto de relacións discursivas, visuais, de operacións de configuración de sentido decantadas no tempo, non? E que, digamos, a vontade de reescribir esa historia ten que ver coa conciencia de como esa historia foi escrita, non? Entón, esa é unha noción importante. Hai unha discusión que nos últimos anos opera a nivel global, a nivel tamén dos sures globais, non? Porque o pensamento colonial é un pensamento que configura en clave crítica as relacións entre nortes e sures no sistema mundo, que dicía Aníbal Quijano, en un sentido de entender que hai unhas realidades xeopolíticas e culturais que históricamente configuraron formas de dominación planetarias a través de imperialismo, a través do colonialismo, da esclavitude, da propia articulación do capital global, tamén entendendo que esas formas que eran máis unidireccionais, non? O pensamento eurocéntrico, na súa expansión cara América, despois cara África, outras xeografías,
no contexto do século XXI, do neoliberalismo, esa colonialidade opera de modos moito máis complexos, onde os centros e as periferias están mutuamente integrados, non? Xa non hai unha xeografía norte e unha xeografía sur, senón posicións norte e posicións sur nos mesmos centros globais do capital. Non quero estenderme, digamos, no artellamento teórico no discurso de colonial, ten tido moita forza, hai moitas discusións sobre isto, simplemente unha noción, que é a noción de dobles colonialidades, non? Que eso ten sido traballado por pensadores como Walter Mignolo, que entenden que o ciclo de expansión imperial das nacións do sur de Europa, particularmente das nacións ibéricas, que a América Latina, clausúrase en algún momento finais do século XVIII, no momento no que o gran imperialismo, a conexión entre imperio e capital do XIX, se configura a modernidade tal como a coñecemos na fase contemporánea, eses universos están como, digamos, desplazados, non? E sofren procesos de exotización, de representación exótica, que é outra noción importante na crítica de colonial, o que chamamos orientalismo, non? Que a representación do outro como unha alteridade exótica, inaccesible, radicalmente diferente. Neste sentido, tamén dentro do contexto galego ten existido un pensamento sobre a colonialidade que podemos remontar ao Rexurdimento e que nas épocas contemporáneas pois atopou unha crítica de Xosé Manuel Beiras un referente. En ese sentido, hai tamén escolas e tradicións propias de pensamento de colonial que están tamén, de algún modo, intercaladas nesta mirada. Nos últimos anos tense reflexionado moito sobre como decolonizar os museos, no contexto ibérico, no contexto europeo, nos Estados Unidos, por suposto, é un elemento central. A discusión sobre a colonialidade en Estados Unidos está se dando noutras claves que teñen máis que ver coa identidade, non? Coas políticas de identidade, as políticas dos corpos, o que abre unha problemática moi distinta. En os últimos anos, de feito, ese modo de entender as relacións da descolonización vinculadas á multiculturalidade actual, pois está, digamos, incorporándose como un paradigma, así por resumir un pouco atrozmente, sería un paradigma menos político que unha colonialidade que atende os procesos de extracción, os procesos de configuración de élites, os procesos de construcción de clases, non a nivel de a escala global, non? Pero dun xeito de outro, esas reclamacións por, digamos, problematizar a historia dos documentos, a historia dos dispositivos estéticos, a historia das relacións culturais, é hoxe un imperativo do que ninguna institución pode fuxir, incluso as institucións máis historicamente comprometidas coa poética do museo como espacio de conxelación da temporalidade, por exemplo, o Museo do Prado, non? Que foi un museo históricamente configurado ao redor dunha colección real, que tiña por fantasía maior a súa capacidade de conter un relato idéntico a sí mesmo fora de historia, non? Incluso o Museo do Prado nos últimos anos tivo que ir lentamente afrontando reclamacións nesta liña. Podemos ler onte na prensa no Museo de América toda unha reflexión neste sentido. Entón, ata institucións que hai 5 anos estaban non sopechadas, senón hostis cara, digamos, este tipo de demanda, hoxendía asumiron que unha exigencia da época e incluso que é preferible capitanear esas crítica ou asumir esas reformas no interior da institución que ter que facelo a consecuencia de demandas externas, non? A pregunta pola pero en ese sentido nos últimos anos tamén tense producido unha serie de reflexións sobre como decolonizar os museos, pero a miña vontade non entrar nesa disputa un xeito teórico, senón facelo amosando, digamos, como funcionan mecanismos coloniais no eido simbólico e como se ten que ou se pode operar con eles dende o contexto galego, incluso dende o contexto pontevedrés, neste marco máis amplo que acabamos de perfilar. O problema da configuración, non, dun universo simbólico, dun universo memorial, ten que ver coa consistencia de grupos humanos no presente, dispositivos estéticos que se vinculan
no pasado, non? Aquí temos a inauguración da estatua de Méndez Núñez en Vigo en 1892, promovida por unha serie de figuras centrais, non? Na configuración do Vigo burgués e do Vigo capitalista, volcado cara ao Atlántico, nun contexto moi singular, non? A última década dos anos 90, no que se está artellando unha nova identidade nacional no contexto español, vinculada primeiro o cuarto centenario colombino e despois o chamado desastre do 98. 1892 houve unha inversión institucional extraordinaria de recursos e de ritos e de actos, tratando de facer unha irmandade hispano-norteamericana vencellado a patria común de Cristóbal Colón como descubridor un continente nun momento de traslatio imperi no que os Estados Unidos estaba asumindo xa definitivamente o goberno do hemisferio americano. A bella nación europea pretendía ofrecerle o novo imperio emerxente a súa capacidade de coñecemento na xestión deses mundos. Nos temos a cultura, temos a lingua, temos a religión, son ferramentas que vos ides necesitar para gobernar este universo no novo tempo que empeza. A figura de Méndez Núñez máis servía para alentar a fantasía dun novo imperio nas súas campañas militares de castigo en Chile e no Callao, pois como tamén exponente dun novo tipo de buque de guerra moderno, bombardeando dende o mar poboacións civiles, convertido nun héroe desa nova mariña que a finais do século XIX coa que se está fantaseando no contexto español e galego. Non en vano Isaac Peral estará no acto de inauguración da estatua de Méndez Núñez como un gran promotor do desenvolvemento armamentístico e tecnolóxico nas rías galegas, digamos, en esa entrada no século XX de unha necesidade de modernizar as capacidades militares do exército español a través dunha rearticulación das bellas fantasías imperiais. Aquí, bueno, habría unha transición que non recolle o que é significativo cara o famoso despacho do Numancia no bello Museo de Pontevedra, que os nenos pontevedreses de moitas xeracións pudemos xogar nesa especie de cuarto conxelado da historia, esa recreación que obedecía por un lado tamén as famosas casas museo, que dende a casa museo do Greco en 1915 foron constitutivas dos novos tipos de espacios museográficos que o Estado restaurado foi propoñendo e que o franquismo asume, vinculado tamén o culto a cruzada, o culto a guerra civil, unha configuración do despacho do general Moscardó, conxelado tamén no tempo, no momento da loita, en esta xeografía de espacios e lugares conxelados, non? Entra tamén na posguerra o despacho famoso, non? De Méndez Núñez. En ese sentido, tamén aquí había unha reflexión sobre unha peza sobre a que Agarten ten escrito, non? Da nosa compañeira Carmen Nogueira, a partir, digamos, da problematización deste espacio que estamos deixando poder volver a habitar, non? E a presencia, a pregunta é como hoxe podemos acudir a ese lugar, non? A memoria do descubrimento, o discurso que Maeztu capturou como discurso da hispanidade é unha constante na configuración de identidade do Estado español moderno. Tanto é así que está naturalizada case como verdadeira existencia das cousas, non? Dun xeito moi especial no contexto da transición democrática, a nova identidade da España democrática vais orientar ca unha redescubrimento dos lazos con América, non? Ese novo papel do Estado español
no Concerto Global das Nacións, vaise poñer en escena na inauguración da nova plaza de Colón en Madrid, que dende entón vai ser a capital simbólica da nación neste novo ciclo, e o que fará fundamentalmente a monarquía constitucional a través dunha serie de eventos, unha xira en Washington, unha recepción do embaixador mexicano, e logo toda unha serie de dispositivos museográficos, exposicións, unha serie de operacións culturais, promover unha nova identidade que é moi parecida de sempre, non? E no contexto do ano 92 volveremos a ver esa sorte de performance, non? Digamos, do legado inmaterial do imperio, que se presenta como desinteresado, como desvinculado de ninguna historia xeopolítica, de calquera circulación de intereses. Un discurso diante do Congreso dos Estados Unidos, do emérito, no ano 76, no que de algún modo foi presentar os seus respetos, non? O novo poder norteamericano que estaba apoiando como herdeiro, non? Do estado español franquismo, non? Nese discurso Juan Carlos presenta ese bello mito da hispanidade, non? Dunha nación de non homes desinteresados que non sacaron ningún provecho material, non, nas súas aventuras do descubrimento, que deron as súas vidas, esgotáronse nesa, venceron as dificultades da natureza, pero a súa empresa, esa empresa do descubrimento, acaba resumindo nun beneficio común para a humanidade, rompendo o confinamento continental, vencendo as barreiras artificiais da naturaleza, servindo o destino, a palabra destino, unha palabra moi clara neste contexto sobre a carga religiosa que está detrás tamén dos discursos coloniais, destino de la humanidade al romper la barrera das naturalezas, non? Ese destino que os americanos estarían, o sea, hoxe no ano 76, cumplindo na súa carreira espacial, non? Lanzarse a la exploración de los espacios siderales, non? O que estarían facendo os astronautas sería basicamente o que nos fixeramos 400 anos antes, non? Que eso, romper as barreiras e ir non o plus ultra, non? Ir máis alá, non? Este mito é recurrente, pero a pesar da súa proxección histórica é un mito bastante contemporáneo, pois podemos datar a súa articulación nos anos da restauración, no contexto de 1876, a través dunha serie de elementos que constelanse no contexto de 1892, como valorábamos previamente, non? A hispanidade será a nivel de consumo interno desa nación restaurada, o mito que permitirá tamén borrar todas as tensións, as propostas, os desbordamentos cidadáns que no contexto do sexenio, non, realmente configuraran un espacio cultural ou outro durante seis anos, non? Ese mito, non, digamos, da reencarnación do espírito da conquista está omnipresente, non, na identidade do Estado español, e vaise vincular tamén ás innovacións técnicas nos anos 60, non? Na cartelería, no lanzamento de Iberia como compañía aérea, e tamén, digamos, na configuración das súas rutas comerciais cara a América Latina, no que é un sinal, digamos, tamén da inversión do capital español a partir dos anos 60 nos contextos latinoamericanos, o que vai ser o gran desembarco económico das grandes empresas españolas a partir dese momento. O mito colombino será o dispositivo que sirva para legitimar, non, esa vontade de conquista, sempre presentada como encontro, sempre presentada como espacio de cruce e de desinterese. Non é este cartel, a pesar, digamos, da súa carácter significativo, un cartel único, non? De feito, esas son representacións omnívodas do que se chegou a chamar as calaveras do ceo, non? Na exposición que acaba de mencionar Agar, dedicámoslle unha parede enteira a ver como a configuración do
capitalismo español de franquismo, vinculado ao mito do desenvolvemento, articúlase a través das bellas metáforas coloniais do Estado moderno. Aí podemos ver, non só arriba, o Alcázar de Toledo reconstruído, ¿no?, con letras góticas, os avións de Iberia van, as columnas de Hércules, ou a necesidade de seguir a evangelización, ¿no?, de esas pobres almas que aínda non coñeceron as selvas, ¿no?, as misteriosas selvas non coñeceron o catolicismo, e as monxas nos anos 60 e 70 poden seguir facendo a súa labor misioneira, esta vez gracias á apertura das liñas aéreas. Como contrapunto introducimos esa peza dunha familia de emigrantes, en este caso españois, ¿no?, feita con latas de sardiñas, ¿no?, eles mesmos tamén obxecto de desfeito. E é interesante, digamos, un modo como o contrapunto da historia da emigración, como contrapunto, como contrarrelato da gran historia do imperio, ¿no?, o ángulo cego, digamos, da memoria colonial e a memoria migrante para o caso tamén galego, ¿no? Neste sentido, tamén é interesante pensar que a propia historia de Iberia é unha historia colonial no sentido máis extenso do termo. Na exposición tratamos esta peza en dous momentos distintos. Iberia é unha compañía de avións formada no ano 28 a partir da experiencia da guerra aérea colonial no RIF. Os mesmos aviadores que bombardearon con Iperita os mercados e os tocos nas montañas rifeñas foron claves na configuración da primeira flota aérea que facía a liña Sevilla-Madrid ou Madrid-Sevilla. Arturo Barea, no segundo tomo de La Forja de un Rebelde, conta como él estaba como perito nas operacións de compra-venta de aparatos alemáns, de Junkers, entre o goberno alemán desmilitarizado despois da Primeira Guerra Mundial e a monarquía española radicalizada no contexto da dictadura de Primo de Rivera, e mentre o rei e os seus, digamos, homes pechaban os tratos cos alemáns, o enxeñeiro alemán explicoulle aos peritos españois que en realidad eses Junkers, que eran a base da liña comercial Madrid-Sevilla, tiñan unhas trampillas debaixo que se podían desmontar en 5 minutos. Basta desatornillar los falsos remaches para atornillar en unos segundos las patas de una ametralladora. Ahora les voy a enseñar dónde se colocan las grandes bombas. ¿Qué les parece? En una sola hora podemos transformar los aviones de una línea comercial en cualquier aeropuerto de Alemania y venir a bombardear Madrid, ¿no? Que fala é un alemán no ano 28-29. Efectivamente, isto será o que suceda apenas 8 anos despois, en 1936, cando a flota comercial dos Junkers de Iberia sexa utilizada para traballar na ponte aérea dende Marrocos a Sevilla para traer o exército colonial, e despois activamente nos bombardeos de moitas localidades, entre elas en Madrid. Os Junkers de Iberia foron rebautizados cos nomes tamén dos generais da cruzada. Aquí non teria que vir unha imaxe de 1939 onde vemos un Junker de Iberia bautizado como Mola, non? En Salamanca, no aeródromo de Salamanca. Entón, esa mesma flota comercial, digamos, que ven da guerra colonial, que convirtese nun dispositivo de colonización interna, despois se convertirá, non? Nunha flota, digamos, nunha empresa económica vinculada á comunicación, o circuito global, o turismo, non? A migración, o desenvolvemento do capital. Pero na súa base está a escritura da guerra colonial no sentido máis estricto e máis crudo do termo. Isto é interesante tamén para pensar que son tamén as tecnoloxías, non? As tecnoloxías están, as necrotecnoloxías, as tecnoloxías capaces de xestionar políticamente a morte, están as tecnoloxías militares en primeiro termo, están vencelladas estructuralmente os dispositivos, as historias da colonialidade, non? Iso tamén é importante recordalo en tempos de lecturas coloniais vinculadas coa identidade, non? Bueno, o sea, frente, digamos, a discursividade e a porosidade da identidade, non? As tecnoloxías representan un peso forte na historia política colonial. Este é un pouco o díptico, non, da exposición que presentaba Agar, e de algún modo, fronte a unha historia de necroviolencias vinculada á configuración do Estado español moderno,
o desenvolvemento do capitalismo e os seus ciclos de acumulación, presentamos a posibilidade de espacios de resistencia, espacios de configuración do común, de tensións cidadáns. Entón, hai unha tensión entre Estado e cidadanía, entre historia e memoria, que opera dialécticamente configurando toda a exposición, asumindo tamén que a propia estrutura do Estado moderno español e os seus mitos son mitos tamén endocoloniais, ou na configuración xeopolítica no século XX é un estado intervenido, non? E as súas fantasías, digamos, nacionais operan sobre esa falta de soberanía, non? Algunhas das interesantes críticas que a exposición está recibindo nos últimos tempos, discútese precisamente a necesidade de manter a continuidade imaginaria da nación fronte aos intentos de deconstruíla mostrando a relación entre colonialidade e violencia, non? Son citas do libro de Álvarez Junco, Mater Dolorosa, onde plantexa a posibilidade dunha continuidade histórica dunha identidade nacional dende, ou polo menos 1492, non? Dice eso, que a identidade española é un fenómeno extraordinario vinculado á continuidade dunha estrutura política de 500 anos para além dos seus problemas, é un fenómeno de éxito, non? De éxito no contexto, o gran éxito é o mantemento desa identidade vencellada a continuidade dun Estado, non? Entón, é a xestión dun territorio por un Estado, que sea a noción básica de colonialismo que se manexa no diccionario da Real Academia Española, onde se define colonialismo como a xestión dun territorio alleo, non? E aí está xusto o cerne, non, da cuestión: que significa a alleidade dun territorio para unha estrutura política, non? Que significa que un territorio é ou non é alleo a quen, non? Pois obviamente os grupos, as élites que xestionan eses fluxos de extracción. Nun punto, digamos, na historia do século XIX, contrastamos varias representacións colombinas vinculadas a esta memoria, asumindo, bueno, por un lado, o paradoxo de que cando despois da perda das últimas colonias de ultramar radicalízase a produción de imaginarios vinculados ao imperio transatlántico, non? Canto menos imperio, máis representación do imperio, non? O que nos levou, me levou a pensar que esa pintura histórica de carácter nostálxico imperial en realidad estaba tratando de respostar a necesidades do presente histórico, non? O sea, a pintura histórica comparecía como un fantasma para indagar ou iluminar os trances da nación contemporánea. Un caso bastante claro é esta pintura de 1930, probablemente pintada un pouco antes, onde se fai alusión aos reis católicos liberando os esclavos cristianos no reino de Granada, non? A existencia de esclavos cristianos en Granada foi empregado como casus belli por Isabel la Católica para declarar a guerra ao reino nazarí, incumplindo os propios tratados de paz que a monarquía española firmara, non? E ignorando o feito que, obviamente, no contexto castellano tamén existían esclavos musulmanos, non? E ali vemos eses esclavos liberados por Isabel e Fernando postrándose para darlle as gracias. A través dunha serie de documentos interpostos plantexamos que esta representación está contextuada, non, a finais dos anos 20, coa liberación dos prisioneiros españoles na guerra do Rif, que foron prisioneiros de Alderquín e Alfonso XII vainos liberar, Primo de Rivera tamén, esta asistencia destes prisioneiros vai ser utilizado por Primo de Rivera como principal argumento para reforzar, non, a penetración do exército español en Marrocos, non? Entón, esa memoria dunha colonial, dunha esclavitude branca e dunhas loitas pola liberación da mesma actúa como unha sorte de presente continuo, de pasado presente nese contexto. Outro tanto podemos especular a partir desta pintura un pouco anterior, en 1854 probablemente, vinculada
a Barcelona Obreira. É unha representación da chegada de Colón á cidade de Condal e a súa recepción polos reis católicos nese contexto. É interesante que a escena, digamos, desa recepción non ocupa o centro do lienzo, como sería esperable, senón que está operando nun dos seus laterais, porque o que está no centro da pintura é un momento diferente, a presentación de escravos, non, traídos por esa expedición ante a rainha. Paga a pena mencionar que a etnicidade deses escravos non está totalmente anclada no contexto das Indias, non? Hai algúns corpos que poden ser identificados como indígenas caribeños, pero hai outros que claramente remiten o universo africano, o que significa un anacronismo, non? Porque Colón non ven con negros, entre comillas, da súa primeira viaxe ao Caribe, non? Eses negros serán introducidos no Caribe tempo despois da grande xenocidio e mortandade, non, para, digamos, paliar a falta de traballadores mobilizables, non? Das encomiendas e plantacións. Cal é o sentido, entón, de configurar unha escena anacrónica da que o pintor tiña probable conciencia? Que al era o sentido de representar esta ofrenda en 1850 e pico no contexto dunha Barcelona que xa non tiña nada que ver con este universo neogótico, dunha Barcelona que, por certo, vaise autorrepresentar nesta clave pouco tempo despois na propia rearticulación do barrio gótico, nesa sorte de arquitectura historicista ficcionada na que unha Barcelona vaise dar capa de nobleza ao mesmo tempo que construí as súas periféreas industriais, as súas fábricas, ao mesmo tempo que xorde, emerxe a cidade obreira, o seu centro histórico se ficciona renacentista, e esta escena contribúe a parte desa feira franca, non, desa fantasía da historia coa que a cidade se amosa xusto no ano no que no contexto no que vaise dar a primeira folga obreira moderno, 1855. A conexión entre o esclavismo e a escravitude, que a altura de 1855 seguía sendo legal no contexto cubano, ¿no? Sabemos que o Estado español é, xunto co Estado brasileiro, o último Estado en abolir a escravitude, ¿no? Con as formas tradicionais da trata de negros vinculadas ao comercio transatlántico, ¿no? Obviamente, formas de escravitude hai moitas, moitas aínda vixentes, pero, digamos, esa forma de escravitude é abolida en 1876, pero no ano de 1850 seguía sendo unha época prolífica. Xa non se practicaba directamente dende os portos españois, como o Porto da Coruña, dende o que máis de 6.000 escravos foron vendidos na década de 1820, senón a través de intermediarios e a través tamén da conexión do Golfo de Guinea con Cuba, pero o capital é Cádiz tamén, é o capital desa trata de esclavos contemporánea, está na base da industrialización da cidade, non? Sabemos a existencia de personaxes como Marqués de Comilla que construen o seu capital fundacional nesa trata de negros para despois de vir. Bueno, hai unha historia sobre eso, non estou inventando, podemos discutir, pero nos últimos anos tense feito un gran traballo de recuperación, non, desas liñas. Non todo o capital industrial catalán provén da trata de negros, evidentemente, pero unha parte significativa para esta historia que estamos trenzando sí que o fai. E esa escena de escravitude e de imperio que se está representando a través do imaginario colombino fálanos exactamente deso. Pode ser entón interpretado como unha alegoría política. Esa sorte, digamos, non, esa tensión entre os dons inmateriais que o imperio provee e os recursos que administra, fai unha sorte de, digamos, non, de doble escena, unha doble escena onde por un lado se sinalan, non, os actos
as herdanzas, e por outro lado amosase, digamos, os recursos e os intereses. En 1876 vaise inaugurar, ao mesmo tempo que os novos monumentos colombinos da Praza do Descubrimento, o sea, da Praza de Colón, vais inaugurar o Museo de Cera. Farase precisamente coa representación desta mesma escena, ¿no? A primeira escena fundacional do Museo de Cera de Madrid será esa donación de tesouros e de coñecementos, non? Temos aí o globo, temos, non, os animais, pero temos tamén o diñeiro, as xoias, non? E temos tamén novamente os escravos, non? Os indígenas. O Museo de Cera é un deses museos os que non pensamos automáticamente cando falamos, non, de descolonizar un museo, pero o Museo de Cera probablemente sexa o terceiro museo máis visitado de Madrid, é un dos museos máis visitados do estado español. Sabemos, non, que o museo máis visitado do estado español é o Museo do Real Madrid, non? Isto é importante tamén, digamos, telo en conta cando falamos de museos. Hai outras xeografías das que non estamos automáticamente, non, participando, non? E esta é significativo, o sea, non é casualidade, non, que de feito é o propio secretario de Estado de Museos que viña de ser o xestor do Instituto de Cultura Hispánica, o que vai amparar e impulsar este proxecto en 1976 para, non, digamos, a democracia inaugurase con este museo, e con unha escena que está obviamente mimando, replicando outras escenas equivalente. É fascinante o carácter obsesivo, non, desta representación, como se vai dar unha e outra vez na pintura histórica do século XIX. Aquí hai un salto tamén conceptual no Baleiro, que fala de como, digamos, esta moda vai ter a súa propia articulación moi precisa no contexto galego, no contexto pontevedrés, na última década do século XIX, no momento no que se desenvolve a famosa teoría do colón galego, non, coloncillo de Pontevedra, toda, digamos, a articulación de investigacións, de especulacións, de lendas, non, que a través da literatura, a través da historia, a través de dispositivos non monumentais, vaise promover nese instante para argumentar a probable orixe pontevedresa, o pollo, non, do noso querido almirante. Conocemos unha serie desas teorías. Nese mesmo momento están disputando os italianos, non, e outros, hai como unha disputa importante pola orixe de Colón, despois de que ninguén se preocupase pola escuridade dese personaxe durante 300 anos. Non hai, xusto nese momento, un repentino interese que, ademais, vais acompañar da producción de estatuas e de memoriais. Nese mesmo ano de 1892, no que se inaugura a estatua de Méndez Núñez que vimos antes, vaise construir unha estatua de Colón. De feito, vai ter varias réplicas, unha vai estar en Madrid, que vai acabar situada no contexto tamén de Colón, outra que vaise facer para a Exposición Internacional de Chicago, que onde se celebra ese cuarto centenario, e por último a propia copia que o amigo Montero Ríos vaise facer construir para o Pazo de Louriza. Aquí veríamos esa imaxe, como a temos agora nos Xardins do Descubrimento, non, en fronte do Valle Inclán, pois a temos a imaxe que podemos ter na cabeza. Pero era interesante verla nese invernadeiro, nesa estufa quente, rodeado de plantas tropicais, non? Porque de algún modo nese Pazo de Lourizán, que recreaba moitos climas, non? Esa especie de xeopolítica tamén de bosques, os bosques de Lourizán de algún modo recreaban unha especie de gran parque botánico, os bosques do Imperio, as antiguas xeografías do Imperio. Non por casualidade, nos anos 70 vaise facer o bosque das autonomías, non se plantar tamén, o sea, como toda esta especie de universos de micros, que son tamén tipos de museo, como son, pues, unha sorte de pueblo español, pero de árbores, non, que está permanentemente recreando outras xeografías, non?
No contexto deste este colón de Lourizán, é sabido, non, que foi firmado a paz, non, hispano-estadounidense, foi, digamos, executado na sombra dese almirante de pedra, esa traslatio imperio. Haberá outros elementos significativos que estarán operando neste contexto, pero mencionar que xusto despois, digamos, da Guerra Civil, ese culto colombino que tiña un sentido e que tiña unha pauta vai se radicalizar dentro do proxecto de rexeneración nacional e revolución imperial propio do franquismo. E xusto ese no momento no que se escolle, por personalidades que van a estar moi vencilladas a cultura pontevedresa nesa época, o traslado da estatua de Colón aos xardins de Monteros Ríos. En ese contexto será no que tamén, digamos, entre outras narrativas apareza a famosa historia de raza, non? Que depois dará lugar a unha película memorable na que se articula novamente ese imaginario de nostalgia imperial, ese compromiso coa posibilidade dun rexurdimento dunha marina de guerra vinculado tamén aos escenarios galegos. Entón, sobre isto non me estendo, pero é importante, 10 minutinhos, perfecto, sí. É importante configurar, digamos, este momento como marco no que, dende o que é posible ler con outro significado o despacho do almirante de Méndez Núñez no Museo de Pontevedra, ¿no? Hai toda unha proliferación de memoria colombina vinculada tamén á institucionalidade do museo, que está totalmente articulada nesta configuración. E este universo memorial vai ser tamén a acelerar no ano 92, no quinto centenario, vinculado a unha xenda xa distinta, pero que no fondo, digamos, participa da mesma miticidade. Pero xa no 92 será o primeiro momento no que se desenvolvan elementos significativos de crítica de colonial. Aquí pongo isto, obviamente un chiste, pero un chiste que nos marca de algún modo esa perplexidade ante un novo espectáculo, unha nova circulación das míticas carabelas que non dan desaparecido, non? Desa historia atlántica. Hai, obviamente, unha historia de colonial tan antigua como a propia historia colonial, porque sempre os procesos de memorialización e de violencia vinculados coa mesma tiveron as súas críticas, non? E era significativo asumir que no propio libro, non? De Colón, hijo de Pontevedra, na contraportada, a participación de Castelao nese proxecto é esta, non? Digamos que ese proxecto ten unha cara, ten unha cruz, non? E na cruz dese proxecto está o coste, non? En vidas non choradas, que diría Judith Butler, digamos, en vidas anónimas, que ese proxecto de colonialidade asume, que no contexto do finais do XIX, primeiros do XX, en Galicia vincúlase coa emigración, non? A emigración ten tamén a súa representación, que é xusto o contrapunto a toda esa miticidade, a toda esa rostridade coa que os grandes, non, heróis da historia colonial se presentan fronte, non, os rostros anónimos, non, dos povos e das masas humanas nas representacións, non, desas outras representacións da modernidade transatlántica. É moi interesante, non, como o propio Castelao se inclui nesa historia, digamos, de paseantes, e como todo o universo, non, da representación artística, estética da emigración pasa tamén, digamos, pola articulación unha e outra vez dese mesmo tropo, non, desas moitedumes, non, diría Castelao, moitedumes de luciñas, non, que son como masas de xentes, de sombras, non, que no seu carácter colectivo configuran esa outra historia que está no contrapunto da historia colonial, e que vai ter, digamos, xa figuras tan disparatadas, non, como as de la Xeiro, esta nave espacial que a nave dos tolos, e que logo tamén Díaz Pardo
tratara, non? Entón, fronte a esa historia, digamos, imperial, a aposta nosa nesta exposición foi contrapoñela con outros dispositivos os que a cultura popular nos propón, onde se inscriben unhas memorias de outro estilo, non? Fronte a esa escena fundacional colombina, non? Pois os cabezudos de negros e de negras e de indios de plebeios que van atravesando, como tamén en ángulo cego, esa mesma historia, asumindo a presencia de outros corpos que ese mesmo relato nega, non? Un caso bastante singular nesta historia os follateiros, non? Que teñen, digamos, na súa propia forma na autoridade incorporan non? Elementos que veñen tamén dese universo transatlántico, non? Transforman esas materias migrantes en parte dun traxe indígena, non? E que nos recordan a existencia dunha indixenidade propia, non? E a necesidade de pensar que os mecanismos coloniais e tamén mecanismos endocoloniais. Vou acelerado porque quero que teñamos un pouco a oportunidade de falar, pero, bueno, digamos, na última presentación do Reina Sofía, na parte do exilio que estive eu comisariando, tivemos a oportunidade de construir unha sala sobre estos cruces entre, digamos, indixenismos os dous lados do océano, a través de obras de Granel ou de Carlos Velo ou do propio Castelao, nas que o desplazamento exílico servía para traer de volta pois a presencia do indígena ou a presencia do afroamericano como tensión, non só digamos tamén respecto dos países de acollida destes exiliados, non? O caso de Carlos Velo é moi notable porque os seus documentais sobre a Galicia digamos etnográfica, a Galicia popular, a Galicia paisana son os mesmos, son a mesma óptica, a mesma proposta ética coa que vai filmar o universo indígena, azteca e maya no contexto mexicano. E o primeiro cine indigenista será feito por unha parte significativa, películas moi centrais no cine indigenista mexicano serán feitas por un galego exiliado, non? Que conseguirá, digamos, articular unha mesma visión crítica coa modernidade, co carácter urbano tamén desa modernidade, poñendo en sintonía, digamos, universos indígenas, non? Afins, non? Outro tanto podese facer con os argumentos de Castelao. Acabar basicamente dicindo, non, que a colonialidade é un proceso que opera externa e internamente, que se articula simbólicamente pero configura materialmente os espacios e os territorios, e que toda esa proliferación de fantasías sobre o imperio acabarán configurando espacialmente o territorio da ría de Pontevedra, non? Nese contexto, a construción da escola naval de Marín é un feito directo, non, de toda esa proliferación de discursos ao longo de máis de 30 anos, empezando tamén pola propia existencia dese buque escuela Elcano, que configura unha memoria, non, unha circunvalación que foi liderado por Salvador Moreno, que fixo inscribir ese lema, non, de o primeiro en darme a volta no propio buque, que será, pois, como sabemos, non, unha figura clave na represión do golpe de Estado na dirección da escola naval de Marín. A continuación, escola que foi construída con unha estética mussoliniana, non? Entón, aquí temos este cruce de vanguardas dos 30 e memorias imperiais, que tamén tan significativo a propósito de como estes procesos se dan. A inscripción, digamos, da escola naval no territorio vai producir unha serie de fluxos de orden e de goberno que se van inscribindo ao longo
de varias décadas e que van pasar pola propia construcción dunha estrada para permitir que os autos dos mandos da Escola Naval vayan máis rápido, non, de Pontevedra a Marín, e que acabará tirando esa liña que vedes, esa liña recta que vedes no fondo, que foi instrumental a extracción, ao roubo, non, o saqueo dos arenais comunais de Estribela, nos que, como sabemos, poucos anos despois foi construída, non, a factoría de Encelnosa coa aclamación, non, das forzas culturais desta cidade, non, e como un símbolo, digamos, deste saqueo territorial e cultural, pois todos coñecemos, non, a historia do cruceiro de cinco calles, non, que foi, digamos, roubado, creo que é a palabra máis neutra. Neste contexto de loitas polo territorio e pola colonización do territorio, coa excusa dunha restauración arqueolóxica, non? Que tamén é bastante significativo que papel, non, xogan os dispositivos museográficos nestas loitas pola memoria e polo nomeamento dos mundos, e tamén como se reconfigurou a patrimonialización das cidades nunha extracción, non, de elementos patrimoniais do universo rural, non, como que hai tamén, e aí os museos en Galicia, non só en Galicia, é un fenómeno que está sucedendo tamén no contexto non só tampouco español, son fenómenos bastante, bastante extendidos, pero teñen particularidades propias e significativas en cada contexto, e tamén é importante porque non son os elementos nos que pensamos automáticamente cando falamos de colonialidade. Vale a pena mencionar o carácter psicotrópico dos froitos desa árbore, da árbore da vida, non, que foi despois redescrita como un mazá, pero claramente non é un mazá, non é unha maceira, non? E nese sentido tamén, o sea, hai a presencia, a resistencia, non, de cosmovisións indígenas, non, que están latexando debaixo deses dispositivos. É un pouco como esa vontade de convocar, de trenzar, non, de pulsar esas outras presencias de outras cosmogonías que están no interior das formas de representación modernas, porque tamén é importante, e con isto concluo, dicir que non hai ninguna colonialidade que sexa plena, non, que non hai dominio que non teña modos de resistencia, que si algo fomos aprendendo nos estudos de memoria é a gran capacidade de resistencia que teñen as culturas populares no longo tempo. Plantexar esta máscara conservada no Museo do Traxe con unha historia fascinante que implica a Vicente Risco, que é unha das dúas máscaras máis antigas que conservamos do antroido galego e un peliqueiro, pero ten, digamos, ese transatlántico, non, como un gran tótem da modernidade, transatlántico cunha bandeira republicana, verdad, non, como unha máscara situada nese contexto que conecta, non, que conecta a propia esas circulacións de ida e volta, esas comunicacións entre os indios, non, das dúas ladeiras do mundo, e a súa capacidade tamén de resistir e de operar sobre as tecnoloxías desa modernidade, das que o propio transatlántico é un exemplo certo, non, tamén desa, digamos, tránsito do universo esclavista ao universo migrante, tal como se vai dar, non, entre outros sitios en Cuba. E creo que aquí podemos deixalo, aproveitar estes minutos para ter alguna conversa. Bueno, temos nada, apenas 5 minutos, verdade, para unha discusión, para abrir un turno de preguntas. Non sei se alguén de vos se anima a preguntar algo. Pregunta e despois a ver se a xente se anima. A ver, parece, non, pola
explicación que debes de dar ou por como contas, ¿no?, teu traballo nas exposicións, que tes como unha metodoloxía, ¿no?, que repites a hora de quebrar eses relatos museográficamente e visualmente, porque é certo que unha exposición non é un libro, unha forma de comunicación, pero a visualidade é fundamental. Por exemplo, es como que poñías, ¿no?, da sala de Iberia, co contrapunto da migración, entón, pois aí contrapós e decolonizas, ¿no?, un relato imperialista, unha visión, ¿no?, dentro do franquismo, coa sombra, co outro lado, que a emigración, que a súa alternidade. Parece que tamén o repites nas salas do Reina Sofía, é dicir, que parece, non, non sei se é así, que tes asumido, non, un xeito de traballo que consiste en irrumpir, non, dentro desas obras, o millor, digamos, maiores, ou desas, con obras, o millor, que proveñen, non só que falan, non, do outro lado, senón que están incluso feitas unha materialidade máis pobre ou que non pertence, pois, ao mundo da estética, da arte. Entón, o millor, podes falarnos un pouco dese traballo, como pensas. Sí, gracias, Ana. Hai varias cousas, non? Por un lado, trátase de poñer o que non está. Creo que así de básico, non? O sea, de colonizar un museo significa traer o que está sin estar, non? Facer ver os fantasmas, facer ver as presencias silenciadas, non? Na idea de que todo discurso maior ten un desaparecido ou un montón de desaparecidos, non? Hai algo que non se conta ou que se conta dun xeito elíptico, non? E entón trátase de identificar que é o que falta e traelo de volta, pero non traelo de volta a través dun xesto afirmativo propio, non? Como senón a través, digamos, dun obxecto que poida representar, que poida provir dese mundo que falta, non? Por exemplo, claro, no caso deste, aquí é bastante evidente, non? Pois temos unha escena feita dende a pintura histórica, feita, digamos, dende o Estado, para nomear os, digamos, a xenaloxía que ese Estado quere presentar a sí mesmo, e aí están, pero sin estar, non? O que? Os corpos, non? Neste caso, os corpos negros, non? Entón, a aparición, a emerxencia, non, dunha cabezuda que forma parte da cultura popular dos androides, non só, pero vamos, dos gigantes e cabezudos desa mesma Barcelona, pero que trae unha presencia diferente, non? Aparece a ironía, aparece o riso, aparece tamén a provocación, tamén unha peza incómoda, non? E ese contraste, digamos, entre a cultura popular, o cartón pedra, a alta pintura académica de escola, non sei que, non sei canto, é un contraste disruptivo, un contraste na que os, máis claro, nos museos había, ainda hai, non, unha expectativa de fermosura sobre aquilo que se mostra, non? E traer cousas que non deberían estar, pois xera un tipo de incomodidade, e esa incomodidade productiva, estéticamente, políticamente, porque nos pregunta pola nosa comodidade, que cómodos estamos cando estamos diante do lienzo histórico, e que pasa, que nos pasa que nos pasa corporalmente cando aparecen outras cousas, ¿no? Porque ao final, claro, o sea, o problema da colonialidade como relación coa violencia, que é violenta, é violenta na invisibilización da violencia, ¿no? Entón, claro, romper esa naturalización é unha operación tamén disruptiva, ou ás veces directamente, o sea, ten que ser incómoda necesariamente para facernos ver o que non vemos, ¿no? Non hai outro modo de facer eso se o queremos facer con honestidade, ¿no? Entón trátase eso de atopar que o que falta, atopar un modo de traelo de volta, de convocalo, ¿no?, de invocalo, entendendo tamén eso que as ferramentas, os materiais, as técnicas son parte desa disputa, ¿no? Que hai unhas formas que falan dun xeito e hai outras que falan do outro, ¿no? O sea, máis claro, por exemplo, neste caso, o risco desta serie fora interpretada moitas veces dun xeito costumbrista, ¿no? O costumbrismo sería basicamente orientalismo, o sea,
nome que lle, un dos nomes que lle podemos dar ao orientalismo, sobre todo cando é, un endo orientalismo, non como é a exotización dese, dese outro que está sen estar entre nós. E claro, esta pintura, estos dibuxos de negros, cando os lés no contexto do exilio, na viaxe que Castelao fai de Nova York a Cuba, reproducindo a mesma viaxe que fai Lorca xusto antes da guerra, non? De tamén ese contraste, non? Entre o universo, non? Negro newyorkino e as súas violencias, o universo afro-caribeño e as súas outras violencias, pero tamén alegrías, non? Nesa tensión, que é unha tensión política que se reescribe despois, non? Na guerra civil, nunha configuración moi distinta, tamén as leis racistas nos Estados Unidos e tal. Sin embargo, tamén é moi interesante cando facemos a historia destas imaxes, de ver como estes tipos van ser elaborados a partir dos debuxos dos cativos rurais nas cousas de Castelao. É dicir, como Castelao aprende a debuxar negros, por dicirlo así, debuxando cativos, non? E aí hai esa clara conexión, digamos, entre os cativos, non, da Galicia paisana e os negros, como tamén non, lugares de tensión, lugares de tensión ética e moral na xeografía do exilio, cos que o propio Castelao se identifica nun proceso tamén de autocrítica, no que ele, digamos, tamén revisa e recoñece a súa mirada racista, non? Dicir, bueno, ten ese texto tan bonito onde di, houve un tempo no que pensaba efectivamente que había unhas razas superiores a outras, non? Pero chegar a Estados Unidos e ver como viven os afroamericanos, non? Di os negros, no contexto tamén, digamos, posterior, non? Da guerra civil, onde coñeceu brigadistas internacionales negros que estiveron loitando no frente de Jarama en outras partes, e el dirá, pois, precisamente doume conta que saque unha mesma loita compartida. No fondo, digamos, ou no proxecto do Traer a Luz, é entender que hai unha conexión entre, digamos, discursos de emancipación social, de xustiza, de dereitos de participación, e discursos de crítica na colonialidade e do racismo, non? E que esas dúas miradas, non? A mirada, chamemos, de social, e a mirada, chamemos, de antirracista, teñen que ir da man, non? Hai un libro que se traduciu hai pouco no contexto español, de Benedict Anderson, un gran non, investigador do nacionalismo, que se chama Baixo Tres Bandeiras, que fala de como no cárcere de Montjuic os independentistas cubanos, os independentistas filipinos sindicalistas catalans se coñeceron, non? Aprenderon uns uns dos outros e articularon un mesmo tipo de mirada cruzada, non? E aí esa como outra historia, non? Digamos, o sea, como que a colonialidade non é unha moda contemporánea, non? É unha historia de pensamento crítico que acompaña paso por paso a mesma marcha desa modernidade, e que temos herramientas tamén que teñen que ver coas nosas propias experiencias para pensar. Non necesitamos importar eses discursos teóricos de fora como unha nova moda, non? Nese sentido, o sea, como que vai ser máis doado que a discusión sobre colonialidade se dea nos termos, non, de identidades contemporáneas, que nesta outra perspectiva máis densa, máis histórica, máis vinculada aos propios procesos, non, que é tamén máis complexa de reconstruir. Bueno, non sei se... Escribela. Sí, sobre o cruceiro de Escribela, que problema hai para non devolvelo? Para non devolvelo. É o mesmo concello, levo 20 anos escoitando a mesma historia, pensen se lo é, non? Collelo e levalo para lá. Sí. Traer aquela copia horrible que fixeron ali. Eu vexo clarísimo, traer a copia para aquí e levar outro. Pero por que non? Hai algún problema? Por que non se faga? Porque que nos dé pé a escoitar que foi unha peza roubada, coño, pero podemos devolverla. Claro que sí. Vamos, pois mañán. Eu estaría totalmente, claro, porque disposto estamos... a que eso sucedese. Sí, o sea, nos depend... tamén. Se de min dependese. E se de min tamén. Quero decir que cando estamos a falar dela,
non é a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que se escoita, digo, coño, podíamos buscarlle unha solución, igual que se lle buscou os cadros que devolvou ao museo perfectamente estes días, non é que tanto, tanto movimento na prensa activo, que me parece excelente, ademais. Sí, tocas un tema fabuloso, que é o tema das reparacións, claro, das devolucións, claro, que tamén está vinculado materialmente á decolonización dos museos, porque a parte fácil, digamos, é a discursiva de introducir, non, a crítica dentro da institución, cambiar a montaxe, traer outras pezas. Eso é fácil, en realidade. É moito máis, cando empezamos a falar da, non, da propiedade das cousas, aí entramos noutro terreo, pero sería un xesto formidable, non? E que tamén servise para abrir unha reflexión sobre como se configurou, como se construiu e musificou o patrimonio en Galicia. Estamos na mesma. Hola, buenas tardes. A ver, yo quería hacer una pregunta. Me ha parecido genial la idea de introducir en una exposición ese elemento que falta, como dices tú. Entiendo que es en exposiciones de carácter temporal, ¿no? Vale. Entonces, mi pregunta es, ¿cómo lo enfocarías en una exposición, en un museo, una museografía permanente? Y se me ocurre, por ejemplo, pues en la recreación que mencionabas de la Cámara de Oficiales de la Fragata Numancia. ¿Cómo le darías un giro a esa... a ese discurso, introduciendo ese elemento que falta y eliminando pues lo que ahora estamos tratando aquí, el tema de, bueno, eliminar no, pero darle otro aire, ¿no?, al tema de la descolonización o a la colonización, bueno, no lo sé, cómo depende de cómo lo veas, ¿no? No, fantástico. Bueno, a exposición do Trae a Luz, unha exposición temporal, pero as intervencións sobre o exilio, sobre a posguerra no museo son parte da colección permanente, ¿no?, que tamén está en movimento, obviamente, ¿no? Pero, digamos, como que as estrategias e as lógicas son as mesmas, non? O que pasa é que é máis fácil xogar nunha exposición temporal, en cambio, mover as coleccións, digamos, adoita costar máis, non? Pero iso, como todo, é como empezar a facer exercicio. Un empeza un día costa e tal, e logo xa se afai e cada 5 anos está facendo unha presentación nova da súa colección. No caso concreto, non, de como darlle un xeito aí o despachito, bueno, habería que poñerse a estudiarlo, non? Así, eu, pois, eu creo que algúns destes materiais que presentei darían moi fácilmente para construir unha configuración. O sea, o que o propio espacio non o tocaría, pareceme que ten un valor fascinante, ten máis un valor emocional e sentimental que tamén é fundamental. O sea, e hai que recoñecer, o sea, o éxito que ten tamén este tipo de museografía que hoxe está moi denostada, que de carácter teatral, que é como o Museo de Cera, pero que ten que ver co propio espectáculo, non, de, bueno, de reproducción do mundo que o museo tamén como fantasía nos propón, e é maravilloso. O sea, hai algo de sus, non, de, bueno, o sea, igual que é un neno, pode se fascinar nun despacho de barba roja, non, como Mendes Núñez, como, o sea, que en eso sí mesmo, non, ese goce, creo que un goce estético moi moi valioso e que ten que ser preservado, non? E ao redor de eso, outras salas, como unha sorte de pórtico, contextualizar que significa esa reconstrucción histórica, que significa históricamente a figura de Méndez Núñez, como se construye ese mito vinculado á configuración e ao rearme, pois, da Mariña Española, no contexto, pois, que acabamos de ver, ¿no?, do colonialismo tardío, logo, por suposto, ¿no?, do franquismo, ¿no? Eu incluso proxectaría raza, no palabra, no, no tengo dos lados. Bueno, eso es una provocación. Pero, por ejemplo, una película que sí creo que sería perfectamente, que no mencioné, pero que la primera película en color, faise en Pontevedra, alrededor de los lugares, ¿no?, la memoria de esta memoria colombina que se está investigando, de un documento estético de primer nivel, que sirve para, digamos, construir una linaje de este tal. Y ese sí que es un material perfectamente, ¿no?, amosable, ¿no? Entón, como claro, isto require unha investigación, require poñerse a pensalo ben, require sopesar moitas cousas, non? Pero hai moitos, moitos recursos por facer, e todos parten pola contextualización, que no fondo é unha cosa que temos falado moito, de colonizar e contextualizar. O primeiro xesto é a contextualización, é poñer as cousas no seu sitio, e despois é traer, digamos, como polifonías, como pluralidades, outros materiais, outras redes de significados que fagan entender ese espacio mellor.
pero vamos, en ningún caso, vamos, creo que es muy importante también, o sea, que parte de historia de los museos a museografía, desmontar las museografías de los museos. Tamén, por exemplo, ¿no? un caso máis complicado que foi a desmontaxe do Museo do Exército, pois aí con esa desmontaxe, digamos, borrouse tamén unha historia de como se representa a violencia que tamén era unha historia valiosa, ¿no? Entón perdemos moito tamén cando, digamos, cancelamos, ¿no? esas disposicións. Creo que o xesto ten que ser a de complexitalas, ¿no? A de, digamos, tensionalas, non o de facelas desaparecer. Non no, sei. Sí. O nome do almirante que deixar a nomástica, que a verdadeira identidade foi o barco. Claro. No buque, non? Claro. Pero o problema é que o Numancia logo ten outra historia, non como barco, porque un nome que se herda. E logo ten outra historia que non é un pouco máis complexa na guerra. A historia terrible dos bombardeos, pero non, o barco sin mandos non bombardea nada, Eso é moi certo. O barco como unha construción, inda que francesa, que fixou unha marca que non se había logrado nunca, non? Sí, buque acorazado dar a volta ao mundo. Creo que no que se podía basar perfectamente. Sí, no, eu creo que eso, como que aí hai moitos elementos para construir relato, para, digamos, construir perspectivas, e non é que, o sea, como que tampouco necesitamos unha historia heroica, é que no, para nada, para nada, estou falando de un barco, momento, claro. Un barco como tal, vaya. Eso é. Muy bien. Bueno, dignos que temos que rematar xa. Grazas, por estar, por participar. Grazas, Germán, por vir. Agardamos que sexa unha de moitas veces.